Pois o Partido Popular mantén intactas as posibilidades de acadar a maioría absoluta, e o Partido Popular acaba de pechar unha lista que é unha mensaxe moi clara sobre a Galicia, unha mensaxe de cambio, de renovación, de impulso de proxecto. O Partido Popular acaba de incorporar o seu ideario político e sobre todo o seu equipo, personas da sociedade civil, personas das universidades, vos economistas, un bo equipo económico. Creo que o Partido Popular está en disposición de que os próximos 4 anos para Galicia sexan mellores que os últimos 4 anos co bipartito que temos actualmente. Por que o cidadán galego teria que apostar polo Partido Popular diante destas eleccións? Pois basicamente porque hoxe os galegos viven peor que fai 4 anos. Hoxe as familias, as galegas, os galegos viven unha situación económica peor que fai 4 anos, porque hoxe en Galicia hai unha decadencia económica e un desconcerto político, e sobre todo porque fai 4 anos Galicia era optimista, tiña confianza, e hoxe Galicia está pesimista e ten desconfianza, porque fai 4 anos falábamos de economía e agora falamos de crise, fai 4 anos falábamos de empleo e agora falamos de desemprego. Por eso quero volver outra vez a falar de emprego, quero volver a falar de economía, quero volver a falar de confianza e quero volver a falar de optimismo. Esas son as razóns polas que creemos que seguir co mesmo non sería bo para Galicia. Esas son as razóns polas que creemos que cambiar, que dar unha nova etapa na nosa economía, no noso sistema de benestar, nos nosos servizos sociais, é unha aposta segura polo futuro de Galicia. Xa dentro do ámbito local, agora que temos aquí a Alberto de Feijóo, por que o cidadán das Pontes teria que apostar pola oferta ao Partido Popular? Pois porque cando nós gobernábamos fixemos cousas polas Pontes. Sabíamos que o tecido productivo e o tecido industrial é clave para manter a economía desta zona e a economía de Galicia, porque o Partido Popular nunca lle falla a xente que traballa, os traballadores, a xente que traballa máis todos os días, porque o Partido Popular é un partido que ten moitísimos traballadores que votan, a mitad de Galicia está votando o Partido Popular, porque cando estivemos na Xunta sabíamos que as Pontes tiñamos que conectala cunha autovía, tiñamos que ter unha variante para circunvalar as Pontes, porque cando estivemos na Xunta de Galicia algunhas cousas, seguro que non todas, fixemos polas Pontes, e sin embargo nos últimos 4 anos pouco, moi pouco ou casi nada se fixo polas Pontes. Moitas grazas e moitas sorte. Moitísimas grazas.